que fan os avós que non teñen, que facemos cos avós que non poden pagar a escola semente? Que facemos? Porque é unha solución para o galego. Sería a única a solución, sería esa. Encher de escolas sementes de pago. Non, a solución é que o ensino público teña unha liña como as escolas semente, mais para que o ensino público teña unha liña de escola semente non existe outro camiño que fortalecer as que existen hoxe para que se mostren socialmente como que son unha alternativa. No momento en que a sociedade saiba como se educa as crianzas na escola semente, non teñas a menor dúbida que os poderes públicos van mover peza, os poderes públicos, os sindicatos, as familias, as AMPAs, van mover peza para ter unha escola de primeira como están sendo as escolas semente.